Se dixo aquí a nosa proposición non de lei ten como objetivo tratar de acadar o apoio para a non realización dos novos aproveitamentos no río Xallas por parte da empresa Ferroatlántica. Trataremos de explicar as nosas razóns para así propoñelo. As políticas dos gobernos deberían de estar guiadas pola búsqueda do interés xeral. Sempre que se acometan obras, plans, políticas energéticas, hai que poñer unha balanza os aspectos positivos e negativos para esa sociedade que un goberno ten a obriga de defender. Cando as decisións se toman en función de intereses particulares e non no interés da maioría, ese goberno está a cometer un fraude. É evidente que Galiza, na historia recente e non tan recente, sufriu un claro espolio nos seus ríos. Chamamos de espolio, roubo, saqueo, porque mentras nós, os galegos e galegas, sufríamos os impactos ambientais, os danos, os ríos, os beneficios xerados por estas explotacións escapaban fora do noso país sen deixar nada a cambio. A pesar de ser unha potencia productora dentro do Estado español de produción hidroeléctrica, eso non significou un progreso para os galegos e para as galegas. Non tivemos unha enerxía eléctrica máis barata, non tivemos unha mellor distribución eléctrica, non se xerou emprego. As empresas explotadoras, coa complicidade dos gobernos, explotaban os recursos naturais de todos para obter uns beneficios indecentes, axudados ademais por unhas legislacións de prezos da enerxía eléctrica e de impostos que prácticamente non pagaban escandalosa, que beneficiou a ditas empresas. Existe ademais en Galiza un amplo consenso avalado polos máis importantes científicos do país de que os ríos galegos están sobreexplotados e que contan cuns danos ambientais moi serios. De feito, 50 científicos da Universidade de Santiago publicaron hai 3 anos un manifesto onde reclamaron unha moratoria da autorización de novas minicentrais e unha actitude consecuente coa legislación de protección ambiental. Decían, non podemos permitir inmolar un patrimonio de todos para o beneficio dun pouco. Existe, ademais, tamén a evidencia, os datos, de que Galicia produce moita máis enerxía da que consume, e, polo tanto, o lógico neste caso, é tomar medidas políticas encaminhadas a reducir os impactos ambientais, e, en cambio, reducir e revertir a injusticia do espolio dos nosos recursos. Non se justifica por ninguna necesidade energética a creación de novos aproveitamentos. Sóbranos enerxía, faltanos outro tipo de iniciativas de creación de riqueza, pero non máis aproveitamentos hidroeléctricos. É dicir, a actitude responsable dun goberno que goberne para o interés xeral sería deixar de favorecer os intereses particulares de determinadas empresas e conseguir que os recursos que son de todos redunden na mellora da calidade de vida de todos. Por eso non entendemos ni compartimos a decisión do Goberno da Xunta de Galicia de autorizar estes novos aproveitamentos no río que xa é o río máis explotado de Europa, que conta con 7 centrais en 20 kilómetros. Para nós non ten ninguna justificación e o único beneficiario é a empresa que vai a contar con estes novos aproveitamentos, se non evitamos, que é Ferroatlántica, propiedade do señor Villar Mir. Que estas concesións, ademais, perpetúan os privilexios do señor Villar Mir sobre o río Xallas, afectando, ademais, as poucas zonas que ainda quedan virxes no río que son fundamentais como reservorio da biodiversidade. Afecta tamén a unha zona de alto valor ecolóxico como é a Devesa de Anllares. Decimos que perpetúan os privilexios desta empresa e vou a poñer un exemplo bastante importante. Estás a cometer un gran fraude que nos costa moito dinheiro a todos os galegos e as galegas. É dicir, esta empresa é propietaria de todos os 7 aproveitamentos que hai neste río. Ten en total 150 megavatios de potencia. Unha central de máis de 50 megavatios debería ir ao réxime ordinario, sen cobrar prima.
As dúas primeiras centrais, Santa Uxía 1 e Santa Uxía 2, non son minicentrais, pero formalmente sí que cobran esa prima que redunda no aumento dese famoso déficit tarifario, porque casualmente en vez de construir unha central que fan dúas, que fan a vez de unha artificialmente de 49,2 megavatios casualmente. Este é un fraude permitido por as administracións que nos está costando todos os anos millóns de euros aos contribuintes. Ese famoso déficit tarifario do total de negocio no río Xallas, o 30% que vai ao déficit tarifario ven polo fraude consentido, porque en realidade o que hai no río Xallas é unha gran hidroeléctrica encuberta e consentida. Polo tanto, xa cremos que é hora de gobernar para o interés xeral. É ademais unha empresa que históricamente saca os beneficios de Galicia para invertirlos fora. Dende que é propietaria das concesións, en Galiza baixou o emprego e creouse en Madrid e en Venezuela. Os beneficios serviron incluso para financiar un dos edificios máis altos da capital española, Torre Espacio, financiado por un crédito sindicado por unha caixa de aforros galega, avalado polos beneficios das centrais dos Xallas. Esa é a metáfora perfecta do espolio dos nosos recursos. Concédenselle máis privilexios a este empresario, o señor Villarmir, que incumpliu sistemáticamente as normativas ambientais, que ten secuestrado un recurso turístico de primeiro nivel, como son as cataratas do Ézaro, e que incumpliu tamén sistemáticamente os compromisos coas administracións. E fago un pequeno repaso. En 1985, para obter a declaración de utilidade pública para a construcción do Encor de Santa Uxía, argumentouse, casualmente proxecto de un xoven enxeñeiro chamado Agustín Hernández, argumentouse que se iban a manter os postos de trabalho. Isto é unha anécdota, simplemente. Argumentouse que se iban a manter os postos de trabalho. Entón eran 500, hoxe son 285. En 1997, Villarmir comprométese con Fraga, compañeiro do Consello de Ministros con Franco, a construción do terceiro forno en Dumbría. Nunca se fixo. Bueno, non se fixo en Dumbría, fixose en Venezuela, onde se construí unha fábrica de ferrosilicio Ferroben, que agora fai a competencia ás factorías deste país. Como se ten dito o señor Villarmir, e cito textualmente, goza do favor dos deuses. O número de milagros para el realizados pola administración supera con creces o que o azar estadístico poidera explicar. Nada parece ser casualidade, e o señor Villarmir aparece nos supostos papéis do señor Bárcenas como suposto donante do Partido Popular. Nós non sabemos se isto é certo, pero a nós non nos estranaría, porque encaixa moi ben con decisións como a esta. É dicir, con esta novo impacto creado no río Xallas, con esta nova destrucción ambiental, pagaremos a luz máis barata? Hai algún compromiso de creación de emprego? Non. As dúas, non. Incrementaránse os impostos en Galicia para poder crear outro tipo de empresas e iniciativas? Non. Por lo tanto, se ponemos na balanza os beneficios nun lado e os prexuicios en forma de danos ambientais ao río, o balanzo é negativo. E un goberno que goberne para defender o interés xeral non debe autorizar actuacións como esta. Non se poden perpetuar os privilexios ni o roubo dos nosos recursos. Por iso propoñemos que se anule e se deixe sen efecto a aprobación dos proxectos sectoriais publicados o 30 de maio de 2012 no Diario Oficial de Galicia. Moitas gracias.